O Concello de Sanxenxo supera con boa nota a Ponte de San Xosé. O tempo acompañou e foron moitos os que se achegaron a tal localidade para gozar duns días de descanso. Iso sí, só persoas chegadas de outros puntos de Galicia porque de fora, asegurou o alcalde, non se interceptou nin o primeiro. Non houve ninguna incidencia de xente de fora que víramos, pero sí xente de Galicia, polo tanto, houve moitísima xente porque o tempo tamén acompañou. Ademais, os que elixiron a vila para pasar a ponte amosaron un comportamento moi cívico. Dende o venres apenas se tramitaron sancións relacionadas coa COVID. Houve 11 sancións por mascarilla, polo tanto, coa cantidad de xente que houve non me parece unha cifra excesiva, pero si estuvo traballando moi duro todos os corpos, tanto a Policía Autonómica como a Garda Civil como a Policía Local, pero 11 denuncias por mascarilla non me parece exagerado. Tamén estivo a altura o sector hostaleiro sanxenxino, tamén os seus clientes, aínda que, entende o alcalde, non tanto. Onte á tarde e o sábado pola mañán tuve unha oportunidade de comprobar que nós, os que vamos a estar outra vez, abusamos un pouco demasiado dos temas e as persoas que están traballando, os camareros e os donos dos locales, pois están cansados de chamar a atención moitas veces para que se cumplan as normas. Entón eu digo que é un tema máis a nivel individual que é un nivel dos propios locales, non? Esta ponte de San Xosé serviu en Sanxenxo, localidade turística por excelencia, como proba do que pode pasar na Semana Santa. O rexedor confía en que para daquela tamén gaño civismo. Nos confiamos plenamente que Semana Santa, ojalá, oye, todo isto da pandemia, primeiro mandan as autoridades sanitarias, nós vamos a ser sempre moi respetuosos e escrupulosos con todas as medidas que nos manden e que nos indiquen que temos que aplicar as autoridades sanitarias, pero teño que dicir tamén de que eu creo que as cousas van por bo camiño. E fai un chamamento a non baixar a garda sempre co obxectivo, insiste, de salvar o verán.